A folga de fame rotatoria que a CIGA desenvolve en Pontevedra contra a condena a prisión de tres sindicalistas acada a quinta quenda. Desta volta, Lucía Freire, da Executiva Compostelá, e Sefi Romero, secretaria de organización da CIGA Banca, dan o relevo ao secretario comarcal da Coruña, Paulo Carril, e Mailo Nacional de Mar, Xavier Aboy, que levaban sen comer desde o xoves. O sindicato Comisións Obreiras, do cal é membro un dos condenados, tamén se incorporou ás quendas. Pero o máis chamativo está a ser a acollida social que está tendo esta movilización, esta folga de fame, cunha asistencia masiva de persoas a asinar, a mostrar a súa solidaridade e a sumarse tamén a necesidade desta resposta. Por lo tanto, a acollida foi extraordinaria e cada vez está sendo maior. Mira, xente que normalmente non se acerca a este tipo de historias e que che veñen a firmar esta mañán, pois dúas traballadoras do comercio iban a entrar no traballo e xa estaban aí esperando para firmar, non? Mentres, hai outras persoas, e sobre todo por parte do poder do capital, que cometeron actos moitísimo máis graves que nos levaron a esta crise que estamos padecendo, que nos desmantelan o noso sistema financeiro e, sin embargo, están por aí, roubando efectivamente moito máis a clase traballadora. A xente de todas as comarcas é consciente do que está pasando aquí en Pontevedra e do apoio que hai que brindar a estes compañeros, por suposto. Si te pos a informarte polos medios de comunicación, apenas sacas conclusións de como evoluciona esta folga de fame. Desde o pasado día 23, acadáronse máis de 1000 sinaturas e recibiuse o apoio de diversas seccións e centrais sindicais do ámbito internacional, así como de organizacións políticas do nacionalismo e diversos cargos institucionais, como os alcaldes de Pontevedra, Poio ou Carballo. O luns acudirá unha delegación da Unión Internacional da Construción, ligada á FSM. Este sábado solidarizábanse coa causa o actor Luis Tosar e os humoristas gráficos Xosé Lois González o Carrabouxo e máis Pepe Carreiro. Espero que a clase traballadora galega siga tan valente como ten demostrado nas últimas movilizacións que forgan máis grandes do Estado, faime sentir orgulloso da clase traballadora galega, que é a que nos vai levar á solución deste problema grandísimo que temos actualmente. Que están empeñados en que vayan a cadea xente que non fixo nada e os delincuentes andan campando por aí a súa sancha. A única voz que poden ter os cidadáns son estar aquí, estar na rúa, intentando pegar berros o máis alto posible para que escoiten as altas instancias, non? E nos que, bueno, que temos algo de visibilidade que podemos facer de altavoz, pois, bueno, pois aquí estamos intentando apoiar un pouco. O sindicalismo non é unha cosa separada do resto da sociedade e é evidente que os traballadores da cultura, os chamados artistas, que en moitos casos, pois, míralos a la arriba, pois, bueno, aquí neste caso e en outros moitos, pois, colaboran co nacionalismo, coa CIGA e, bueno, veñen a dar a cara, porque en definitiva decía algún que viña a prestar a imaxen pública, e é evidente que a prestan, pero a prestan para cousas concretas, e é importante e de logo agradecémolo eternamente, ¿no? A folga culminará o próximo día 15 cunha manifestación nacional en Pontevedra. Antes desa data, no 4 de decembro, a CIGA convocou concentracións diante dos xulgados das distintas cidades galegas contra a represión sindical. Desde a CIGA rexeítase a sentenza de 3 anos de cárcere para os sindicalistas Marcos Cadórniga, Carlos Alján e Carlos Búa por constituir un intento de criminalización da contestación social os brutais recortes que a clase traballadora está a padecer.